irmáns, os pais? Coidei os abuelos, os pais, os irmãos, dous afillados que criei. Um criei-no com 7 meses e outro com 16 meses. Criáronse aqui nesta casa, desta casa daí. Criáronse aqui, a rapaza botou 3 anos e o rapaz hasta 40, case. Así que vai habendo. Pois criáronse aqui nesta casa. Com tudo, que non os criei solas, estaban os meus irmãos, eran daquela, criáronse aqui tamén, por iso é que, e éramos felices, con aquela vida éramos felices. Despois, claro, eles levaron os pais, a rapaza botou 3 anos, e o rapaz botou casi toda a vida, porque foi unha afillada, era afillado meu, que estiveron aquí. A miña irmá é 2 anos máis nova que a min. E a miña irmá non estudiou porque miña abuela, meu pai sei que a quería estudiar, pero miña abuela dixo que íbamos quedar sin... Porque o abuelo morreu cando nacín eu, o da casa, e o outro, pois, tamén. Pero o da casa morreu cando nacín eu, e vivíamos con a abuela, a nai de miña nai. E meu pai sei que a quería estudiar, según me conta. Pero miña abuela dixo imos quedar sin nada, eso que dicían antes, que había que deixar unha persona na casa para que a cuidaran e tal. E realmente eu tuve unha abuela, así de personas maiores que me acorde, tuve unha abuela, pero morreu así, sería un ictus, a que apareceu morta nun campo, o sea que non tuvemos que cuidala. E a meus pais cuidei no seu, o sea, a miña irmá quedou na casa, pero despois o marido dela tamén é do pueblo, tamén tiña os seus pais, bueno, houve así algúns problemas familiares e marcharon para a casa do pai e viven aquí cerca, o sea, entonces eu jubileime con 60 anos, que podíamos nos jubilar voluntariamente aos 60 anos, e vime para aquí. E cuidei os 2 pais. E aquí sigo, sola. Sí, pero ao final, xa recién casouse con ese veciño, o veciño marchou para Suíza, e pois ela tamén marchou, tuveron 2 rapaces que deixáronos a nós. E despois ela quedou embarazada, tuvo unha rapaza e veu para aquí, bueno, e nós criámoslos o mellor que pudemos, o sea, ben, no inverno estaban con eles, bueno, os rapaces foron á escola Vilatuxe, pero a rapaza con 5 anos ou 4, non sei se tiña 4 ou 5, díxome miña nai, esta rapaza tens que levar para Vigo, porque aquí non pode estar, e tal. Ele veña comigo e estuvo comigo toda a vida, hasta que se casou. E depois ainda houve outro cuarto, que ese cuarto rapaz criaron os pais, porque foi o único que criaron, porque os outros 2, os maiores estuveron con meus pais, hasta que despois, cando fixeron, antes había que facer EGB hasta 8º, e despois desde 8º levei no seu para Vigo tamén. E tuven alá os 3. Cando eles iban a facer algún traballo fora ou eso, como eu era a máis vella, por sempre atendíos a eles. E meu irmão moito máis porque levolle 11 anos. Entón, ainda me acordo de estarlle dando biberón. O sea que... Bueno, pois eu vendo como facía a miña nai, pois máis ou menos eu facía o mismo, cambialo, o mismo que faz hoxe, só que antes non había pañales, nin había... Era todo os pañales que había na casa, que se lavaban, e despois se volvían a usar outra vez. E o biberón igual, como preparabas o biberón na casa, antes era con fariña que había na casa e leite das vacas, e preparaba ese biberón igual que agora, pero só que casero, non instantáneo como é agora. Unha pregunta moi boa que me fai, que agora mesmo ainda eu fago memoria e asústome, que eu pudera criar 12 fillos, da maneira que os criei. Porque eu creo que fomos felicísimos. Criando nos fillos, viñan os amigos deles, e
a min tanto me daba que tuveran amigos como non. Se querían comer na casa, comían o que houbera. Nós éramos felices e eles igual. Por iso eu chócame o mundo en que vamos agora. Porque eu creo que non se necesita tanto. Así, eu non sei se me saberei explicar convosco. Non se necesita ser, eu parece-me que iso é ser egoístas para criar unha familia desa maneira. Non fai falta tanto. Ti con que lle teñas as cousas básicas como é leite. Eu multiplicaba os peces aquí na casa. Facía unha comida, eu mezclaba o que fora. E salía unha comida riquísima. E máis alimentaba. Eu que é ter gana de os criar é sacrificada pola familia, vivir para ela. E non para andar por aí de paseo. Eu parece-me iso, pero podo estar equivocada. Eu era máis sacrificada á casa. E salía eu non. Eu a casa, os meus fillos, é tudo así. E criouse, ele tiña unha nai que era adotiva, que criou a ela e con ela que me axudou moitísimo. Era unha muller que, a pesar de non ter fillos, era unha... Eu sin ela non sei que sería da miña vida, é máis os nenos. Chamaban Amparito. E amamentou-nos aí, dáballe o vivero, bueno, unha riqueza. Eu creo que sí, perdona, que ti eres home, e non lle quero ofender a ninguén. Como eu ti eres, o contrario. Pero eu, co que levo visto, eu penso que a muller é máis desacrificada que o home. Hombre, digo eu, a confirmación confirma a regla, pode haber, pero eu creo que a maioría que non. Cuidabas os maiores. Eu recordo de miña abuela e tal que, e xa a túa nai che dicía, non lle falas así á abuela. Cuida, ai, mira, quedas aquí e faz o que che manda a abuela. E ves-nos chamar se fai falta. Iso era o que aprendemos nós, sendo pequenos. O respeto aos maiores. E eu creo que iso é a base fundamental. Se non respetas as túas persoas maiores, a quen vai respetar? Claro, é que era o normal, digamos, o sea, eu creo que hasta hoxe en día é máis mañosa unha muller para un cuidado dunha persona que un home, penso eu. Ou somos máis voluntariosas, pois non o sei, pero sí, realmente. Quen cuidaba era pois a filla se estaba na casa, ou a muller, ou as dúas, a nai e a filla. Aunque non estuvera na casa, pois estaba noutra casa, coa mellor non tiña fillos, ou non, entonces, pois, bueno, eso concretamente me pasou, e ben, o sea, ben, sin ningún problema, moi fáciles de cuidar. A xente maior, eu, por exemplo, a nai de miña sogra, tuvémola vivindo con nós de maior, con Alzheimer, eu chegaba de traballar, ou mesmo cando estuve traballando na casa, e había que coidala, porque estuvo con Alzheimer e, ademais, había que estar moi pendientes dela. E tuvemos que coidala na casa, precisamente. E, bueno, e agora, de feito, sigo coidando os meus sogros, que son xente moi maior, sigo traballando fora, mas chegando á casa, preocupándome das roupas, das comidas, de todo, e máis deles, que agora son persoas con 80 e moitos anos, ademais, con bastante dependientes. Apréndese sobre a marcha, aprendes a nariz, sí ou sí. Iso é unha escola que nadie... Bueno, eu, por exemplo, fixera un curso nunha época que estuvera no paro, fixera un curso de atención a persoas maiores, pero, bueno, máis ou menos, a mí non me aportou nada novo. Máis ou menos, eu creo que sigo facendo o que facía. É ter que teñan un bienestar e unha vida o máis cómoda posible, e atenderlos o mellor posible, que tamén elas nos atenderon a nós cando éramos pequenos, en general as mulleres. De feito, ahora mesmo o meu marido está no paro, pero, sin embargo, a roupa preocúpame o dela, de que te vayan ao médico, de un montón de cousas. O día a día, por exemplo, na casa, se cadra preocupase el, pois, de axudarlle a facer a comida ou do que sea, pero despois, pendiente do médicos,
de duchalos, de outras moitas cousas, estou pendiente. Eles delegan moi ben, os homes en general delegan moi ben nas mulleres, sempre, pero sobre todo no rural moito máis todavía. Sí, non queda outro remedio. Hai que cuidar, e os fillos, con vacas, con todo. Foi eu creo que sale solo, xa é o instinto. Porque eu cando tuve a miña a máis vella, pois estaba a mamá, pero tiña 3 anos e pico cando morreu a mamá, cando morreu a nena. Cando morreu a mamá, a nena tiña 3 anos e pico. Pero sáleche solo, é o instinto que che sale a... había as vacas, e tamén éramos as 2 solas, que eu caseime, pero o home traballaba fora. E collía a catoquilla, e eu hoxe, polos eidos abaixo, pa aquí e pa ali, ou botabarlle unha manta mientras se segaba a erva, e hoxe teño unha neta, madre mía, non estamos todos alrededor dela porque é totalmente distinta a crianza que levan hoxe os rapaces ya que levaban antes, totalmente. Eu, despois, cando tuve unha máis nova, cuidaba 6 vacas, cuidaba a nena, a outra iba á escuela e facíalle comida ao home, e lavaba a roupa e as cousas da casa, todo eu. Non sei como ás veces non che saltaban os sesos para arriba, porque xa non era o traballo, xa era como tiñas que facer para facer eso todo, como te tiñas que organizar a mañá xa para facer eso todo. E a máis vella, por exemplo, eu facía a comida, mentres comía o home a masa máis vella que viña a comer á casa, eu levaba as vacas ao prado, porque quedaban ca pequena. Despois, cando viña a máis vella da escuela, que tiña 9 anos, íbame polas vacas ao prado co pastor, con 9 anos. Hoxe non o fai un rapaz deses, que va, imposible. Precisamente, nós, cando me casei, casei máis xoven, que ainda non tiña 22 anos, e aquí, pois, ainda vivíamos nunha casa que estaban de caseiros, nunha que está lá na cima da aldea, e ainda botamos ali cerca dun ano. Pero coidando, había 4 persoas maiores e máis meus sogros, había 5 persoas maiores. E coidamos enfermas, que estaban enfermas dos nervios, e meu sogro despois enfermou de cáncer e morreu con 60 anos tamén. E coidamos a esa xente toda, 5 persoas maiores. E a mala casa, máis todo eso, que hoxe é moi difícil, se unha persona nova ten que cuidar a esa xente, además a xente toda enferma dos nervios, e mal, e na miseria, en todo. Pois sería, o de locura, pero, conseguimos facer todo eso, coidámoslos na casa, e nada máis. Despois, Manolo estaba traballando, o meu home estaba traballando, coidalas eu, coidar a rapaza, e máis aínda a casa, e máis, pois aínda tiñamos algún animal, e eso. Non, eu a miña avoa non a coñecín porque morreu cando, a avoa da casa morreu cando meu pai tiña 17 anos, o sea que non a coñecín, pero si coñecín a miña bisaboa. Eu criei-me con meus pais, con meu avó, pero con miña bisaboa e 2 irmás de miña bisaboa. Tataravistías serían. Pois moitas cousas porque estaba sempre na casa con elas. De feito, eu criei-me con elas porque aquí había rapaces e había, rapazas. E no brao si que habría moita xente nova que viña de vacacións e que estábamos todos xuntos, pero no inverno prácticamente só estaba con elas. Entón, pois, de todo. Xa eran, cando eu nacín, xa eran un pouco maiores, non? Entón, pois, xogábamos as cartas, facíamos de todo. Debullábamos o millo, as fabas, as cousas que podíamos facer, digamos, na casa, pois eran as que facíamos. Si, na casa, ao ser xente maior, e algunha con problemas, houve xente que, unha das tías estuvo nunha silla de rodas 10 anos, outra rompeu costillas, rompeu unha perna, un pouco de todo, pero pouco a pouco foron
foron enfermando e foron pasando pois, por ese proceso. Despois pois, deberon fallecer máis ou menos todas cando eu tiña 15 anos, a última debeu ser, máis ou menos. Sí, que remedio, claro, había que... Na casa todo o mundo colabora, entonces, pois, normalmente sempre a coidaba miña nai, pero, bueno, se había que facer algo e ela non estaba, pois, de todo, desde peinalas, lavalas, cambialas, de todo. Tamén elas me fixeron a min cando era pequena, claro. Ten que ser así. Bueno, eu creo que de todo, desde saber estar, saber comportarse, saber, non sei, falar ca xente, ou, sobre todo, o cariño que ela, porque ela veu para aquí, para esta casa, digamos que non era a súa casa natal, ela tratou sempre pois, con moito cariño, con moito respeto a xente maior que houbo, e sempre nolo inculcou, non, a todos os da casa, e sempre pois, se procurou pois, eso, respetar o máximo posible, sobre todo a xente maior, que ao final foi a que nos criou. De miña nai sempre se dedicou pois, eso, a unha etapa da súa vida bastante importante, pois, aparte de facer as cousas da casa, pois, botamos moitos anos, sobre 15 anos ou así, coidando a xente maior. E claro, eso tamén é moito tempo, porque aparte era xente pois, bastante problemática de enfermedad, e moita xente. Si, bueno, que as miñas fillas, é que se non está a miña nai xa, ao mellor xa non podría ter a segunda, porque, claro, ao traballar eu, a ver, ela sempre estuvo na casa, ainda que traballa, sempre estuvo na casa, entonces, ao traballar eu, é que se non me axuda ela, non podría traballar eu, porque non se daría. E, bueno, temos feito de todo, hasta facer camiñatas garrapazas ao lombo, de todo, de todo. Eu creo que fortes, ao mellor eran máis valientes, creo eu, máis que fortes, entre comillas, somos todos se temos necesidade. Que pasa? Que antes eran moito máis valientes e moito máis botadas porque había moita máis necesidade, a mellor, a que podemos ter hoxe en día. Entonces, tiñas que ser botado pa diante porque senón non poderías sobrevivir no mundo que había.